Moi boas tardes a todos de novo, son as 6:22 da tarde, seguimos en directo e estamos en A Voltas co Prato, o único programa de cociña en directo que existe no mundo, é dicir, un programa de cociña valiente, un programa de cociña no que nos poñemos os cociñeiros e vos as receitas, que por certo sempre quedan despois nas nosas redes sociais, así que xa saben, @avoltascoprato para aprender coas numerosas receitas de os mellores cociñeiros que temos, ou polo menos os que temos hoxe, que son Xulio Mato e Begoña Vázquez. ¿Cómo estades? Estábamos esperando aplausos, pero no. É que hoxe, sabedes que hai folga de autobuses e o público que viña aquí nun servicio discrecional, pois non puido ir, pero non pasa nada, porque vos sí que estades obrigados a cociñar. Estades listos, preparados? Estamos preparadísimos. Sí? Sí. Queredes coñecer a receita ou... Porque vexemos un pouco tranquilos, non? Bueno, é que estamos nerviosos, en realidad estamos nerviosos, porque ti non sabes, porque non... Que pasou? Porque non nos Más sigues. sustos hoxe non é? Porque non nos... No. Pero pa semana estará a venda o noso libro. Toma, o libro da Voltas co Prato, sí señor. Sí, con un montón de receitas super chulas. Sí, super, moi guai. estamos moi contentos, moi contentos. Mira, estamos vendo aí. Mira, aí está Ahí está. Mira que Ese momento cousa super bonita, emocionante, non? Sí. Ver ese momento, como... Ves? Ese, además, Ahí é está. un tamaño perfecto para ter na cociña. Sí. E consultaron H de veces. Mira que fotos bonitas, Son fermosas as fotos, ¿eh? Sí. Qué maravilla. Son receitas sinxelas de Tens que seguir na reservar casa. na librería, Sí. Hai que reservar, porque isto vai voar, isto vai... Depois firmamos yo. Firmamos, cho. Vaimo a asinar o que gañe hoxe. Vale. O outro non o quero, vale? Outro asina pola parte de atrás. Fantástico, pues xa saben que de contadiño vai vir ese libro de receitas a Voltas co Prato e o que xa está aquí é a receita que vos teredes que enfrontar hoxe e que non la trae Mari Carmen de Arzúa. Chámame Mari Carmen López, son de Arzúa, aquí veciña do noso amigo Cañotas, e vou vos explicar como fago as patacas fritas. Péloas, lávoas, cortas finiñas redondas, e teño un truco para que salgan crujientes. Lavalas e sacarles todo o almidón. Despois en moito aceite e moi quente, botoas a freír. Cando están fritas, sal ao gusto e a comer. Quixera que estes cociñeiros que me explicaran a que temperatura temos que poñer o aceite e máis se se pode acompañar con algunha salsiña. Gracias. Sí, señora Mari Carmen, sí, señora. Patacas fritidas, que tanto nos gustan, pero que hai moitos xeitos diferentes de facelas. Sobre todo, mira, temperatura de aceite, que prevelle podemos botar, cales son as vosas propostas? Abrimos un melón con esto porque hai nas... As patacas fritas están ou ben fritas ou mal feitas. Sí. ¿Verdad? Cando están blandengues, cando están torradas por fora e crudas por dentro. Sí. Pouco asadas, ese, non? Eso é. Entón, pues, eu polo menos vou traer unha idea dunhas patacas bravas, que son unha das racións máis comuns deste país, en dadiños e con tona. En dadiños? Sí, en tacos, vamos a cortar en tacos, e con tona. Ti non comes patacas bravas? Sí. Son en tacos, non? Sí, bueno, ou en bastón, non se chama así Bastón tamén, sí. Non sei. Pois eu vou facer en taco e con tona. E vou facer un par de salsiñas, como que a nosa convidada, moi ricas. Bravas. Bravas, Como a ti, bravo. Sí, señor, Xulio, pois xa temos a proposta de Xulio, a ti? Pois eu vou facer tamén dúas salsiñas, un ovo frito e unhas patacas bastón. Toma. Para Pero vou dar mollar. algún truquiño para sacarlle o almidón, para que nos quede moi crocantes e moi melosas por dentro. Fantástico. A que non lle gustan Vale. as patacas fritidas? Pois eu creo que a todo mundo lle gustan as patatas fritidas. A mí me encantan. Eu non coñezo ninguén. Pois feitas. veremos Ben cales están máis ricas. Comezamos a cociñar. Vamos alá. Pois veña, Veña, eu vou o para voso curro eu vou quedar con Begoña, que me xeches en bastóns. En bastóns En bastón, sí. son as de toda a vida, non? A min encántame, A min pareceme a patata frita por excelencia. Tamén me gusta moito en roda, en radela. Vale, pero a min das que máis me gusta é esta A min pataca. tamén, Cando lle chaman pataca panadeira e tal, xa non me gusta tanto. Bueno, claro, depende para a elaboración que sean, pois... Pareceme ben que non me Sabes, hai que guste. escollela ou non escollela. Non dixemos nada das patacas en dado, Xulio, tranquilidade. Oes, tremendas patacas que nos traes, Sí, porque a min gústame que van a ser alargadas. Que Vale. animalada, Entonces, vámolas a meter en auga, para lavalas un pouquiño, e depois vámolas a pasar a auga con xeo. Perdón? Vale, vámolas a cortar xa na auga con xeo. Pero como con Porque xeo? así vai a perder o almidón moi rápido, vale, e van quedar moi crocantes. O que nos interesa é que a pataca perde esa fécula, non? E así nos queda moitísimo máis crocante. Primeiro truquiño que aprendemos xa de Begoña, E despois vamos dar dúas temperaturas. Primeiro vamos dar unha temperatura no aceite, vamos ir poñendo porque despois tarda.
Sí. Vámonos subir a uns 120, 130 grados. Vale, e por vámonos a seguir freindo ata que chegue aos 160. Pero como vamos a seguir frindo? Vámonos a deixar dentro, non vai facer falta sacala. Vale. Poderíamos facer en 2 tempos. Vale, se Hai xente fixéramos... que o fai, Claro, poderíamos facer en 2 tempos, pero realmente, para a cantidade de patacas que vamos a facer, non fai falta. Que lle pasa a Xulio que está vindo eu? Vale a fritir en 2 tempos, Xulio, entón. Sí, por Xa eso. nos adiantou algo. Ele é máis gordiña a pataca, entón supoño que... Ben, eu creo que hoxe é un día para que collades lápis e papel para coller todos os truquiños que hai das patacas fritidas. E o mellor para solventar debates históricos que houve nas casas. Sí, sobre como tamén- cortar as patacas. No, tamén, sobre Cando todo... lle botar o sal, por exemplo. Como nos gustan, sí, é como Ah. nos gustan. E sobre Hai moita todo- xente que lle encanta a panadera, así frita. Non son eu desa xente. A ver, que se non hai outra cousa... A mí a que máis dentro. me gusta é así. E así o a patata palla tamén me gusta moito, porque queda moi crocante. A xente pode chamar para opinar, para que nos conten cal é a súa receita, cal é o seu truco, como lle gustan as patacas, sin bastón, sin dadiños, sin panaderas, sin bravas, como os de Xulio, ou con ovo fritido, como que nos trae Begoña. Por certo, cando vas a comprar un mercado e pides Sí. patacas para fritir ou para cocer, eso ten sentido ou non? Ten sentido sempre, claro. Sí? Se non conoces as variedades, sí. Unha das mellores variedades para min para fritir é a agria. A mí é unha das que máis me gustan. Pataca agria, Pataca agria. que é unha Sí. das que máis se cultiva en Galicia. É non? unha das que Sobre máis se todo- cultiva, está na IXP de Galicia, sí. Moi ben. Sí. Tes práctica, Teño práctica, teño. Eu teño menos. Moi ben, pois... É vou despacio que me dá medo, porque da última vez xa me cortei. No, non o fagas. Entón agora non quero cortarme. Tía Modiño, non te cortes a hora de falar, pero a hora de cortar, por favor, non o fagas. Ahora vamos a deixar así uns 10 minutiños en xeo, ca auga, e despois vámonos a secar moi ben sequiñas e vamos a empezar a freír. 10 minutos en xeo. Veremos Sí. despois se unha tolería de Begoña ou realmente un truco que vale Pode para ser, algo. unha tolería. Dimos con Xulio que vai facer unhas patacas bravas hoxe, que xa estén cortadiñas. Bravas, bravísimas. Mira, xa as teño aquí cortadas. Salseo, claro. Claro, ti tamén. Eu pensei que eres dos meus. Sí, a min o de bailar dáseme mal, que Mira, facer. como ben dixo Begoña, eu pataca agria tamén. A min gusta moita pataca agria, vale? Que pasa? Que é unha pataca que ven con moita terra, como todas as patacas, non só a agria. Pero un segundinho. temos que lavala moi ben. Vale. Sí. Agora me explica o de lavar a pataca, pero estráname que estedes de acordo por unha vez ti e Begoña. A Bueno, pataca é que- agria é a mellor que hai para fritir, A min é a que máis me gusta, así como a blanca é a que máis me gusta para cocer. vale? Entón, Porque temos a Kenebe, a agria, que máis hai un variedades montón, temos? eso sabe Begoña, as razas todas, Begoña. Bueno, as razas todas, pero se hai miles de razas. Por eso sabelas todas. Vou saber todas. Dinos pero- algunhas. Veña. A Kenebe, a Desiré, a Agria, a Mona Lisa, Ves? a Patata Sana... Pois sí que controla, Por eso che digo. Non sei xa, teño que Patata pensar. sana. Bueno, As patatas sanas están moi ricas para facer puré. Despois me contas, pero agora me estaba dicindo Xulio que hai que Bueno. lavar moi ben as patacas. hai que lavala moi ben porque vamos a utilizar catona. Entón, para evitar que teñamos restos de terra Claro que sí. na boca, entón, mira, eu non vou meter en auga para quitar o medo. Vou a facer suar de outra maneira. Vou a deshidratar un pouquiño botándolle sal abundante. Ajá. Facela suar. Vamos a facer que suben un pouco, mira, e ben de pementa. Vamos Sí, a facer señor. este... Está me convencendo. Sí, me gusta, che, sí? Sí, señor. Ben de pementa, entón agora isto que facemos é movémolo ben, mezclámoslo ben e vámoslo deixar tamén tapado como unos 10-15 minutiños para que suben. E vamos a ter este resultado. Mira, fíjate. Aí sería Velo xa aquí, a maxia. mira, vou enseñar a auga. Todo que Non suou. sei se se ve, mira, que suaron. E aí levará, pois, esas féculas almidón que la decía fécula, Begoña. e sobre todo vamos a conseguir un resultado máis crocante. Mira, De toda a todos auga, esos? mira toda a auga que solta. Xulio, e ti botas entón o sal antes de fritilas? Botamos o sal para quitarlle parte da auga, pero eu boto yo antes e boto yo despois. Toma, contento médico, eh? Sí, sí. Sí, porque parte vai non perder o aceite. Mira, o aceite tamén teño xa, cando empeza a sacar algunha burbulla, Daballe importancia a Mari Carmen a temperatura do aceite, cando dixo claro, a sí, receita. porque vamos botar todas de vez, entón vamos deixar un poquinho a temperatura e vamos deixar sempre nunca a tope o juego, vale? Vamos Si na casa neste caso están a nun preguntar 7. onde o pon Xulio, No 7. no 7. Este ten hasta 9, eh? Entón, mira, botamos todas as patacas, que con isto xa baixamos a temperatura tamén. E agora estirámolas no aceite Que e pintaza deixamos que se ten. vayan facendo. Este é un son de alegría, podemos decir. Isto é unha maravilla. Alegría. Isto é unha maravilla. As patacas fritidas a mí encantan. O que pasa é que, claro, A que non? ahora non se pode comer moito polo prezo que ten o aceite. Pero bueno, o bo do aceite ca pataca é que podemos reutilizarlo moitas veces porque non se estropea. Ah, despois sabe ver se hai debate ou non. Iso de botarlle sal antes de fritilas. Que o mellor o aceite sí que se nos estraga un pouco No, máis. non lle pasa nada. Hai que coalo sempre e gardalo. A mí non me tes que convencer. Ah, A que bueno. tes que convencer é a Mari Carmen de Arzúa, que quero que vexa xa as propostas de Xulio Begoña. Por favor, que pase, Mari Carmen.
Que tal, Mari Carmen, como estás? Bien, bien. Un placer. Benvida a Voltas co Prato. Gracias. Os teus desexos son ordes. Aquí ves a dous chefs cociñando patacas fritidas. Ajá. Que che conte, Xulio, a paranoia que está montando. Mari Carmen, Dime. eu penso que che van a encantar. Vou che facer unhas patacas bravas. Ajá. Vale, gusta cho picante? Sí. Perfecto, porque van picar. Perfecto, menos mal, porque senón se me estraga Que la se ve receta. que non. Claro, se me estraga. Pois fan unhas patacas fritas con mayonesa. Bueno, entón, mira, eu cortei nas en dados e deixei nas capiel. Ajá. Vale? Eses puntiños que ves por aí é da É da pementa, porque piel. puxen nas en sal de pementa para que suaran un poquinho e nos queden un poquinho máis crocantes. Entón, como ves, o aceite está suaviño, que ferve, pero para que se vayan confeitando pouco a pouco. Ajá. Entón, eu despois vou sacar, vou esmagar un pouco e vámonos fritir. Fritir con aceite ben quente, vale? Sí, sí. Bueno, xa vas a ver, porque Para ti é importante a temperatura. A temperatura. Sí, é moi importante porque senón podemos ter os problemas que falábamos antes, que nos queden blandas, que nos queden queimadas por fora e crudas por dentro. O que ven sendo cocer as patacas nunha tixola. Que hai Eso xente é, que o fai. Claro, Claro. eso é. Moi ben. Claro, Fantástico. eso é un erro. Entón, despois vouche facer unha salsa picante, unha salsa piripiri, picante, e despois outra con requeixo que é un poquinho máis suave. Vale, para suavizar, para que teña un toquiño lácteo. Ajá. A ver se che gusta, eu penso que che vai gustar moito. Así que Interesante. salsa piripiri é unha salsa branca, non? É unha salsa branca. Fantástico. Boa proposta, gustache? Sí, Sí? sí, sí. Comeceche, Con picante. Con picante, amigo. Sí, Picante. que ben. Pois mira, vou empezar pola salsa non picante. Vale, mira, aquí teño un pouco de requeixo, vamos botar unha boa cullerada de requeixo. Vámonos facer no bote, porque así vamos poder agitar despois e se nos mestura moi ben. Sí, Vale? señor. Mira, Así que podría ser unha salsa mareada. unha salsa mareada. Mira, Bueno. unha xema de ovo. E agora vamos a relar un poquinho de limón, para que teña así un toque cítrico moi bo tamén. Ten boa E vamos pinta, a dende botar- logo, parece unha sobremesa incluso. E vamos a botar o zume do limón. Sí, bueno, a diferencia que este vamos a botar sal, un poquinho de Maricarmen, aceite isto de tamén. fritilos con tona a ti convences. Eu cocida sí, pero fritida... Que vivo es. Xa verás, porque queda moi crocantiña a tona tamén, Bueno. hombre. Mira, o zume de medio limón. ¿No? E agora botamos un pouco de sal. E un chorrete de aceite. Aceite de oliva. Sí que van caras entón, eh? As patacas. Mira, vamos romper a xema e xa vamos ter a primeira das salsiñas. Ahora Veña, aí ven o mareo. agitámolo ben. Aí está. Queres un pouco de música para bailar? No. Ves, xa temos unha salsiña que ten semella a mayonesa, pero é unha salsiña branca. É moi suave. Carai, é ben sinxelo rápido de preparar, Sinxelo, ¿no? verdad? Sí. E quedamos unha salsa moi rica. Fantástico. Todo controlado, Xulio? Todo controlado. Veremoslo despois. Mari Carmen, pasa por aquí porque vaiche explicar Boa, Mari Carmen, benvida. Begoña o que está armando Guiela. Por nada, vou facer, bueno, teño as patatas, o que fixen foi cortalas en bastón, neste caso é unha patata agria. A min gusta moito para freír, porque é unha pataca así amareliña, que queda moi ben. Adaptas moi ben ao cocido e ao frito, ese tipo de pataca. Pero a min gustame moito esta variedade. Eu metos tamén en auga, metes en auga para sacarlle a fécula, para sacarlle ese almidón, e depois tamén lle boto un poquinho de xeo. E que meteu sin xeo. Ti O que lle fías fago, isto? e despois se cala moi ben para non lle meter un exceso de auga Ah, no que é o aceite. aceite, que non nos interesa, claro. Te salta moito. Entón, agora teño aquí 2 allos negros, que ten un toquiño a regaliz, e agora vamos a botarlle un ovo frito. Pero que vas facer? Vamos facer unha mayonesa con ovo frito. Pero non, eu pensei que ovo era para mollar as patacas. Tamén o vamos facer. Ah, vale. Sí. Que Sí, soy un porque as miñas compañeras manxario luxo, as miñas compañeras encantalle que frita ovos. Falos ben, entón. No, pero gustalle moito. Entón, vouche acompañar con dúas salsas. Toma! Unha salsa que vai ser de allo negro con Eso fai cañotas, con pero ovo desde aí. fritido, e pois outra que vamos facer de mostaza. Non sei se che gusta a mostaza, Sí. pero vamos a facer un pouquiño de mostaza con un pouquiño de mel. Encanta a mostaza. Por que cando vas a un sitio destes que poñen hamburguesas e patacas fritidas, poñen ketchup e non poñen mostaza? Pois porque vas a sitios que non son vos. Pois tamén ten razón. Sempre hai que poñer mostaza. E aquí o que vamos a facer é vamos a deixar cociñar así un pouquiño, baixiña, e por vamos a subir para que nos Para queden ben que- fritas e ben crocantes. Moi ben. Neste caso, como son pouquiñas, non fai falta que lle fagamos dous tempos, vale? Si a verdade é que podías facer máis, que aquí hai moita xente traballando e teñen todos ahora mismo cara de fan. Pois hoxe chegamos a media por persona. Moi ben, Mari Carmen, vente por aquí, teño que facer a pregunta. Así de entrada, non é o momento do veredicto final, pero de entrada, cal das dúas propostas che parece mellor? Quen che convenceu máis? Teño que probar. Telo que probar, pero dime así pola pinta. As A min- patacas... A ver, o picante gustame. Gustache, A mí ves picante. na cara, eh?
Sí. Un poquinho, sí. Venga, toma nota, por si tienes que botar algo de picante. Hoxe non trouxen guindillas. Vaya. Que se vai facer? Pois moitísimas grazas, Mari Carmen. Agora o que toca é atender e pouco máis. Un aplauso para Mari Carmen. Graciñas. Ben todo controlado, compañeiros. Sí? Fantástico. Perfecto. Moi ben, pois realmente de todos coñecido que as patacas viñeron de América con Cristóbal Colón, pero que non todos sabíamos que a pataca non gustaba e tardou máis de 300 anos en conquistar a bella Europa. Pero sí, pouco a pouco foise facendo un sitio nos nosos corazóns e nas nosas cociñas e fixo as delicias de todos os que se deixaban querer. Fomos experimentando diferentes formas de cociñalas, cocidas, asadas, fritidas, en puré, con máis ou menos éxito. Pero para iso, estámonos aquí, atendendo a petición da nosa convidada, queremos saber todos os trucos e truquiños para sacarlles o máximo partido, porque agora tanto nos gustan que xa lles puxemos nome. Para fritir preferimos as de Siré ou as Mona Lisa, e para case calquera cousa, as Kennebec ou Kennedy, como lle chama moita xente, son estupendas. Cales son as vosas favoritas? Probade a facelas como as de Xulio e Begoña, seguro que tedes éxito e, por suposto, contádenlo todo en @avoltascoprato, nas nosas redes sociais. Imos con Begoña, que nos destes unha voltillo picante, ou non? Non trouxen hoxe. Por que allo negro? Ten un sabor moi rico a regaliza, a min gustame moito. Sí. Creo que vai combinar moi ben. Bueno, e a cor tamén, non? Do A breve que cor, queda. agora sí queda un pouco amarillo co negro, que combina moi ben. Vale. E, bueno, tamén para dar ideas, porque senón, ao final... Totalmente razón. Sabes? Eu insisto que era moi importante para Mari Carmen a temperatura do aceite. Xa lle cambiaxe a temperatura? No, ainda lle teño a medias, Ahora ainda hasta que lle suba, ainda me queda un chisquiño. Esta temperatura que sería? Esta sería 120, 130 grados, máis ou menos. Vale, pois podemos facer unha pregunta de concurso, xa sabedes que vale cartos. A que temperatura fai Begoña a primeira fritura? 120, Está segura? segurísimo. A canto? 120. 120 graus, sí, Sí, señor. pono aí. Fantástico. De todos os xeitos, nestas cociñas así un pouco, que ves así o numeriño, ti non te vexo un termómetro, metiche o dedo para comprobalo. Non fai falta. Ah, non? Levo moitos anos. Sí, fago así máis ou menos. Pero Claro, visualmente claro. distingo... Visualmente xa o sabes, máis anda ou que non é menos. fantástico. Pero mira que cuántos anos levas tú, lambón. Pero non se calcula a temperatura, digo, está Non quente ou sabes non. calcular a temperatura, pero sabes cando está moito máis Eso quente. sí. E logo cando pasa de 150 ou 160 non o sabes. Si, faime caramelo casi. Nada, chamolle fantasma, el lambón, Eso. todo vai fantástico. Ben, así a voltas co prato, competitivo. Begoña, Vale. molesto-te aquí ou...? Non me molestas para nada. E agora vamos Fantástico. facer... Espera, que teño que cambiar de batidora. Teño que poñer... É que non dou feito. Queres esta? Espera, sí, quero esa. A ver, É que temos moito lío. a verdade é que sí, Teño moito lío de batidoras hoxe aquí. Recomendas ter dúas batedoras na casa? No. Eu sempre recomendo ter dúas. Eu sí? teño dúas. Por se acaso se che fastidia unha, colles outra. Vale, agora vamos facer unha mayonesa con un poquinho de mostaza. Usei dúas mostazas, unha que é máis moída, Ajá. vale, que é a mesma, pero moída. E pois a que leva semente. Mostaza de Dijon. De Dijon, sí. E despois, Impresionante. a min encanta a mostaza, para moitas elaboracións. E un ovo e 200 de aceite. E o que temos aquí é un poquinho de mel para suavizala. Ah. Un chisquiño de mel, que lle queda moi ben. Un ovo, 200 mililitros de aceite, Sí, mostaza, mel e sal. sí. Dixe Xulio Begoña xa colleu do picante porque esa mostaza algo pica. Algo pica, sí. Ten un rollo Bueno. un poquinho picante. É un picante diferente, o que é un picante de pemento. Bravo, dese de... Sí, os picantes de pemento normalmente son de lengua ou de garganta. Como? Os picantes de pemento son de lengua ou de garganta. No, entender, que decir. Hai nos de paladar, hai nos de nariz. Explícasme agora, pero que nos chama Mari Carmen dende Redondela. Boas tardes, Mari Carmen. Buenas tardes. Hola. Gustas as patacas fritidas? A mí moito. Home, a que non, Hombre, eu fago as como fai Julio e máis como fai Begoña. As dúas? Eu non lle poño 120 a 130 grados, primeiro poño 70, despois poño máis baixo. Se dixo da temperatura, e agora cando lle Claro. tengo que facer a pregunta dos cartos. Mira, claro, falla temperatura. Sí, claro, dillo. E a Begoña poño a 120. Xa Pero está. espera. Xa o dixo, xa o Pero preguntou. vamos facer os protocolos. Mari Carmen, Vale. a que temperatura fai Begoña? Céntrate, a primeira fritura. A 120. Moi ben. Toma! Parabéns, Mari Carmen. Gracias. Sabes que acabas de levar 50 euros, non? Ai, me ven indignamente. Que maravilla. Pois un biquiño moi grande, gracias por chamar. Gracias. E mándanos Mira, receitas, vale, as redes sociais.
Vente un día. Teño que cambiar, ou teño que pagar, ou tedesme que coller o... No, que nos colle... Xa che collen os datos. Chamarante para Xa coller che os collen os datos. datos, sí, sí. Non te Vale, preocupes, Mari gracias. Carmen. Estate aí que xa che collen os datos e... Xa está registrada. Miquiño, Mari Carmen. Chao, Mari Carmen. Estaba atenta, 120 Estaba grados. atenta, Dixo sí, que sí. facía igual, a 120. Claro. Que faz agora? A xente sabe, estou botando isto nunha manga. Non fago nada interesante, verdad? Bueno, pero quero Solo entender un por que pouco lle cosas metes o interesantes, preve nunha... Juan. Es unha manga Porque pasteleira. depois volle, para que sepa as dúas cousas, voulle dar así unhas listiñas. Car dúas salsas. Ah, poñelo bonito, non? Claro, poñelo bonito. Sí, señora, Tamén entra bonito. por os ollos, E cómodo de comer. Claro. Imos con Xulio, que Begoña parece que o ten controlado. E Xulio, seguro que tamén. Eu tamén. Mira. Epa, pataca brada. Joder, outro Veña, bailote. baila, que che gusta. Bueno, escoita, que se despois pilla motoro. Mira, eu saquei xa as patacas. Da primeira vez teños aquí tapadas con papel de aluminio, vale? Que ves Ajá. como fumega para que me terminen de ablandar. Pero aí van, por que as metes en... Para que terminen de ablandar. E non se cocen así, non? Claro, quero que se cocinen un pouco máis para despois rompelas e que queden crocantes aí. Que tío. Vale? Vale, vale. Entón, mira, ahora xa subín o aceite a tope. Sí. Necesito que este moi quente. Entón, mentras nos quece, isto se ablanda, vamos a hacer a segunda salsa. Veña, fantástico. Vale, mira. Teño aquí o zume de media laranxa. Este é a brava, eh? Este é a brava, eh? Este é a brava. Mira, vamos a botar unha culler de vinagre. Vou coller unha cuchariña aquí. Que fai falta, podelo pedir, eh? Sí. Mira, un par de culleres boas, vamos a botar 3 destas que son máis cativas. De tomate relado, De iso? tomate triturado. Triturado. Moi ben. Un poquinho de sal tamén. Leva boa traza iso, Sí, mira, botamos un pouco de orego. Un pouco de pemento doce moído, vale? Dixo un pouco e volcarlle 3 culleradas. Bueno, hombre, unha culler máis ou menos de cada. Mira, aquí teño unhas calleniñas, que como lle gusta, pois vamos a botar vendela, e un pouco de xenxibre relado, vale? Carai, ese pica tamén o sensible. No, vai dar así un pouco de frescor. Mira, Vale. picámolas aí. E van a ir aí. Despois, Sí, sí. Mari Carmen, cuidado que non che toque un trozo de cayena, eh? Mira, esto para dentro, por eso que vai ser raro. Por Carai, non é iso leva suficiente. rabia, eso. Pois vamos a botar un poquinho máis de rabia, un poquinho de Veña, riracha, un vale? poquinho máis. Un pouco de riracha. E con esto volvemos a facer a mesma A ver, xogada que dixo que lle antes. gustaba o picante, pero quere sair daqui ben tamén, eh? Ah, espera, que non lle botei aceite, e sal, claro. Veña. Mira, un poquinho de sal e un chorro generoso de aceite para Vale. que non se emulsione, vale? E o prixel non lle botas. O perixele para decorar despois. Fantástico. Entón agora, pois outro meneíño. Toma! Un bom método Xa para temos facer a os treves, salsa. eh? E temos o preve vermello, ves? Sí, leva rabia, confirmamos. Sí, verdad? Xa hai... Sí, xa pica. Pero notas o sensible moito, eh? Sí. Pero xa verás que chulo queda despois e que rico. Mira, entón agora que facemos? Ui, As isto, patacas xa Xulio, está a Eso xa tope, está eh. fumeando como ten que fumear. Mira, o que vamos a facer agora é machacalas un pouco. Esta machacada vai nos axudar a que toda esa zona quede máis crocante. Toma. Ves, pero... E agora xa van pa aí. Vale. Doble Aí van a estar fritura. un minutiño, eh? Agora vai moi rápido. Recordamos, non che preguntei a temperatura do aceite, te dixeche a tope. Ahora a tope, ahora ten que estar tope. quente. O Ahora que sí que veas. estará nos 160 o 170 que decía Begoña. Toma. Un pouco máis laborioso, non? Hai que ir unha a unha. Sí, están un poquinho quentes. Sí, me din que o fa despacio, pero é que queiman. Claro. Mira, A decíache que o fixeras un pouco máis rápido. E van pai, que o fixera máis despacio. Mira, é un minutiño só porque mira como doran xa, ves? Toma. Estas xa case están douradas. Tienen que quedar así un pouco... Ten que quedar rotas. E churruscadiñas. Sí, que queden Vale. doradiñas, pero por dentro teñen que quedar cocidas, o sea, ben cociñadas. Francamente, teñen unha pintaza espectacular, eh? Sí, entón, aquí en quente é onde lle volvo a botar eu un poquinho máis de sal. Non tanta, porque xa tiña antes. Moi ben, e botamos recordemos que lle chisquiño de botar sal. un pouco de pementa tamén antes, eh? Antes botámoslle pementa tamén. Ahora non. Ahora xa non. Bueno, fantástico. Por iso. Pois deixo-vos traballar, pero voume ir falar con Mari Carmen e coa súa amiga, non sei por onde teño un micro e dixermo aquí. Mira, a ver, aí. Carai, pero calquera se mete aí debaixo do aceite. Moi boas tardes, como estades de novo? Seguimos ben. A ver, encántame que trouxeras esta receita, unhas patacas fritidas, porque todos facemos isto na casa, pero ás veces non facemos ben, non? Claro. Claro, sí. Con que miñes? A miña amiga. Como te chamas? Milagros. Milagros. Milagros é o que están facendo cociñeiros. Begoña e Xulio, eh? Canche ten millor pinta, cal leva millor trazo? Vou esperar a que proba aquí a amiga e Sí. despois decidimos. Pero teñen os dous moi boa pinta. Non se quere mollar ela, pero ti tes que mollar, eh?
A ver, dime, sinceramente, que vai millor? A ver, a min tiñame pinta Xulio, pero agora dame medo tanto picante, E dache medo, verdade? Dame medo. Mucho que lle botou? Buf. 5 ou 6 guindillas desas. Sí. Sí. Sí, sí. E ainda un pouco de salsa reforzada aí, picante. Arriscou, claro, dixeche que picante a min encántame. Claro, él cebouse comigo. E ademais Begoña botoulle un pouco de picante con mostaza. Sí. sabía. Gusta a mostaza? Sí, Sí? sí. Bueno, fantástico. Pois entón, estás contenta? Estou contenta, Patacas sí. bravas, picantes, mostaza tamén. Chamamos un minutiño para probar e decidir, vale? Perfecto. Moitísimas Venga. grazas, Mari Carmen. E eu vou ver que están facendo aquí os nosos artistas. Por que non deixan de ser artistas que collen un lienzo, que neste caso é un prato de patacas fritidas, e botan todo o seu talento. Pois eu sigo fritindo patacas e Begoña fritindo ovos. Oxe, o lienzo é... Sí, porque me queimei un pouco. Entón, agora vou andar así... Queimaxeste? Sí, queimei un pouco. Estás ben, Xulio? Estou ben. Necesitas unha aperta ou algo? Outra cousa Xa non botaba tiña de para menos eu alguén que se metera así conmigo, Hombre, estaba che ofrecendo un cariño. Raquel portouse sempre tan ben. Sí, é que Raquel portase tamén, verdade? Mira, Que maravilla. vouche enseñar como vou emplatar. Veña. Como pica bastante e os reis do picante no mundo son os mexicanos, pois vamos a poñer para ela un toquiño, un ambiente así Bonito, mexicano. sí, señor. Estas tinan a salgara. Que ambiente aí. Entón, pois mira, unhas pouquiñas... Os días tamén ir a México estes días, celebramos o San Maín, ali pois tiene unha cultura fantástica tamén. Teñen o día dos Boa mortos. proposta, Xulio. Entón, mira, ahora aquí vamos a salsear. Dixo que estaba un pouco asustada con o picante. Nada, voulle botar pouca, para que non se asuste. Mira, un pouquiño desta, así un toquiño. Esta, que é un pouco máis suave, botámoslle un pouco máis. Ah, pensei que ias poñer as dúas salsas para que fose probando. No. A receita é así, coas dúas. Claro, isto vai así mezclades, e co perexil decorámoslle un pouco e dá un toque máis. Oye, máis que fresco. pinta, un aplauso Que te grande para a parece? proposta de Que Xulio. te parece? Fantástico, Bueno, a ver se lle gusta ahora. Seguro que sí. A ver se che Pero gusta. a ver se non lle gusta máis o de Begoña. Claro, Ou que con tamén pode Begoña. Home, a verdade, Begoña, o de Xulio ten unha pintaza, Home, claro. Ten moi boa pinta. Ibas a intentar remontar aí metendo Bueno, os eu fritivos. fago o que podo. Pero a receita non eran patacas fritidas. Elo, son patacas fritidas. Pero con ovo. Con ovo. Elo, que mal lle ten un huevo frito a unha patata frita. Ningún. Aí te razón. Pois listo. Aí Vamos, está. ahora vamos a darlle así con estas dúas salsiñas. Toma. Un pouquiño tamén por aquí. Pois eu diría que está listo, non, Begoña? Está listo, cando queiras. Mari Carmen, por favor, vente aquí a facer pois un luxo. Aplauso para Begoña, evidentemente. E vente por aquí, ponte cómoda. E biche que programa tan bonito, tan amable. Que dices, quero patacas fritidas, veñenche todos os millores chefs que hai no mundo, porque os que temos en Vamos Galicia allá. son os mellores. E aí tes. E merenda aquí de... Listo. Esta proposta de Begoña e esta proposta de Buen provecho. Xulio. Podes ir probando, Mari Carmen, e mentres eu, amigos, compañeiros da casa, hai unha pregunta que vale 50 euros. Que receita de patacas fai hoxe Xulio? Patacas bravas. Estás seguro que receita de patacas fai Xulio? Patacas bravas. Veña, ben sinxeliño. E ben bravas, Eso vai nos lo contar ahora Mari Carmen. A ver si o pelo xa o trae bastante vermello. A ver como lle queda a cara. Temos chamada, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Mónica de Zas. Hola. Sí, Mónica de Zas. Que receita de patacas fai hoxe Boas Xulio? tardes. Patatas bravas. Moi ben. Ah, 50 euros para Mónica. Foi rápida a Gracias. chamada. Sí, sí, sí. Que nos dis, Mónica? Bueno, Gracias, bo día. un biquiño. Boa tarde, Mónica. Nico. Probache todo xa. Sí. E que? A ver. Espérate. Ui, foi picante. Foi picante. Espérate un segundiño, entón. Desauga, se quere. Quen gaña hoxe a voltas co prato? Begoña Vázquez coas súas patacas con ovo fritido e patacas bastón con preve de mostaza ou as patacas bravas de Xulio? Xulio. Sí. Xulio Mato! Avisou Mari Carmen que o que lle gustaba era o picante. Parabéns, Xulio, unhas patacas teñen unha pintanza de goña. As outras estaban ricas, verdade, tamén? Estaban ricas tamén. A quen non lle gustan as patacas fritidas, pero para todo hai truquiños que o que aprendemos en A Voltas co Prato e xa saben que quedan as receitas nas redes sociais. Facede patacas fritidas e a ser felices. Un biquiño moi grande. Patata, es lo mami chula que te voy a robar.